Todo parece indicar que foi un curtocircuito que provocou o incendio da nave de Impex Europa no polígono industrial de Trabancabadiña, aínda que os medios de extinción prefiren ser cautos e esperar o informe científico. Os produtos da empresa e os palés de madeira propiciaron que o lume se propagase con rapidez. En só 2 horas, o almacén estaba envolto en chamas. Sí, debido aos materiais que había, plásticos e demais materiais que teñen unha combustión moi rápida e con moita enerxía, pois bueno, a propagación foi bastante rápida dentro da nave. Basicamente os traballos centráronse en confinar o incendio dentro dese sector da nave para que non pasase a outro sector no cal xa había produto final almacenado, paletizado, e bueno, pois basicamente os traballos consistiron en eso, en conter o incendio dentro desa nave e que non se propagase a ningunha das outras naves. Os servizos de emerxencia chegaron ao lugar do incendio sobre as 11:15 da mañá e tiveron que empregarse a fondo para poder controlalo. Por precaución, optouse por desaloxar a empresa pereira e 2 casas veciñas. Aproximadamente sobre as 11:15 da mañá foi cando recibimos a alerta. En principio nos alertaban de que o incendio era en outra nave, na nave contigua, pero finalmente era en esta e, bueno, pues nada, en 3 minutos e medio aproximadamente a dotación de garda estaba xa no lugar, xa se alertaron máis dotacións, dada a gravidade e a magnitude do incendio e o que se prevía que pudese ir evolucionando, pois se movilizaron máis dotacións que se foron incorporando ao dispositivo e foron participando na extinción. Nas tarefas de extinción participaron 19 efectivos e 5 vehículos de Protección Civil de Vilagarcía e 2 dotacións de bombeiros. O lume foi controlado preto das 2 da tarde.